Compañeros e compañeiras, nós, como alumnado do C Plurilingüe de Oca, queremos vos amosar como celebramos o Nadal no noso centro. Como ben dixo a miña compañeira, queremos vos facer un resumo do que foi o noso festival este curso académico. Participamos todo o alumnado, foi moi divertido. Despois destas interpretacións daremoslle comezo á música. O himno da alegría e o canon de Pachelbel serán as próximas actuacións do alumnado máis veterano do colexio. Que maravilla escoitalos! E como non podía haber Nadal sen Papá Noel, Grinch, renos e elfos, nesta obra titulada A Aventura de Nadal, creada polo quinto curso, aparecen todos eles. Vai a estampa navideña! Empezamos polos maiores do colexio. Os nenos e nenas de sexto de primaria representaron unha obra chamada A Virxe de Farrapos, de Carlos Labraña, que tamén representaron na sexta mostra de teatro da Estrada. Ficamos cando éramos nenos. Que chocheas! Lembras a infante que me tecera na man? É libre! Os máis pequenos do cole bailaron dúas cancións que se titulaban Palma e aplauso e Árbol de Navidad. Estiveron ben para veros. Esta Navidad quiero regalarte el amor en mi corazón. Año tras año la Navidad llega, traigamos a adornar. Navidad, Navidad, ya llegó la Navidad. Guirnaldas y cintas blancas como si fuera a nevar. Navidad. Seguimos adiante con os alumnos de terceiro e cuarto de primaria. Moito lles gusta interpretar. Representaron unha adaptación da Ratiña Presumida, cunha ratiña moi especial. E, a continuación, unha obra de Monicreques, O Xigante Mandón, cuns personaxes ben curiosos que nos fixeron rir moito. Sí, señor. Ti que miras, condenado cativiño. Tes que fregar o chan, non queres que te recorte pola portería. Voltamos a cantar e a bailar, esta vez en inglés. Os compañeiros e compañeiras de sexto curso atrévense con All I Want for Christmas is You. Vaya artistas que son. E non podía faltar este divertido baile de primeiro e segundo de primaria, sobre o Nadal. Veredes que ben o fan. Para rematar todos xuntos, familias, alumnado e mestres, cantamos Xa chegou o Nadal. Todos a troulear. Ola de novo. Neste apartado explicaremos un xogo tradicional que xogamos a miúdo, a Mariola. Veredes que ben o explican os alumnos e alumnas de primeiro e segundo de primaria. Adiante, amigos. A Mariola ou Peletre é un xogo tradicional con moitas variantes. Debuxa 10 casas numeradas no chan por onde teñen que saltar os xogadores por orden, despois de tirar un anaco de pedra chamado Peletre. Para comezar, tiras a pedra na casiña 1 e saltas a pata coxa sen pisar na casiña que ten a pedra. Ao chegar ás casiñas divididas por dous números, pisarás cos dous pés, un en cada casiña. Ao chegar á derradeira casiña, terás que volver e recoller a pedra. Gaña o que antes completa o recorrido. Esperamos que vos gustara e que o practiquedes moito nos vosos patios de recreo. Neste apartado, o alumnado do sexto curso, queremos presentarvos un moi bo libro para ler. Titúlase A Cidade do Átomo. Disfrutaredes e aprenderedes moito a súa lectura. A compañeira Xiana fai un breve resumo do mesmo. A Cidade do Átomo está ambientada nunha historia real acontecida na cidade de Pripyat. En concreto, tras a explosión do reactor 4 da planta nuclear de Chernobyl. A causa deste suceso, a zona quedou prácticamente deshabitada e en ruínas. Neste lugar inhóspito atopamos a Lena, a protagonista da historia, que na pescoa da súa mellor amiga Svetlana e dos adultos desaparecidos, sen deixar rastro ningún, coñece a Máscara e a Nikolai, persoaxes que terán un papel moi importante nesta historia. Este libro
presenta un final inesperado. Trátase dun libro que para nós vai dende un menor interese a máis, cun final asombroso. Non vos defraudará a súa elección. A nós pareceunos moi interesante. Ánimo, amigos, a ler. Nesta sección dedicada ao noso cine, imos coñecer a unha gran actriz de gran recoñecemento, Carmen Méndez. Bo día, Carmen. Benvida ao noso colexio. Gustaríanos coñecer a túa trayectoria profesional no mundo artístico. Estudaches Enxeñería Química en Santiago. Traballaches algunha vez en algo relacionado con isto? Sí, bueno, antes de nada quero decir que estou encantada de estar aquí con vos, que estou moi contenta. E sí, eu efectivamente estudei Enxeñería Química, estive en moitos anos traballando como enxeñeira e compaxinaba, facía teatro, facía curtas, pero compaxinaba os dous traballos. Ata que un día dixen, eu son actriz e deixei o meu traballo de enxeñería. Logo, estudaches interpretación na Escola Réplica Teatro. Como tomaches esa decisión? Pois, mira, cando estaba na universidade estudando Enxeñería Química, había un grupo de teatro nesa universidade, entón eu xa me apuntei a ese grupo de teatro e gustoume moito, entón decidín pois, estudar máis a fondo interpretación e un amigo estaba estudando nesa escola en Réplica e díxome que estaba moi ben, recomendoume o profesorado e apunteime así cheguei á Réplica Teatro. Cando estabas estudando, tamén facías interpretación? Sí, eu, dediqueime á interpretación moitos anos, o que pasa que houve anos que estiven compaxinando ca enxeñería, ata que pois fai xa máis de 12-13 anos que me dedico á interpretación. Vale, xa facías teatro na escola? Sí, eu fixen teatro, pois, mellor na vosa idade, máis ou menos, cando estaba no colexio, recordo que no Nadal fixéramos unha obra de teatro do Portal de Belén, con María, con San José, todo iso, e recordo que eu fixera da Virxe María, no colexio. Cales foron os teus comezos? Pois os meus comezos foron en pequenas obras de teatro que facíamos en pequeniños teatros tamén en Madrid, e algunha curta. E tamén unha serie web para un xornal que se chamaba 20 Minutos, que era un xornal ali que repartían no metro de Madrid, e fixéramos unha primeira serie web, cando daquela ainda non se facían moitas series webs. Esos foron os meus primeiros traballos. É moi difícil conseguir un papel nunha película ou serie? Un pouco difícil, sí, bastante difícil. Por que? Porque primeiro tes que enterarte de que hai unha serie ou unha película, de que hai un casting, despois teñente que chamar para facer este casting, porque non moitas veces chaman a todo o mundo. Hai castings que son máis abertos, que ti te podes presentar, pero hai outros que xa chaman a persoas moi concretas. E despois tes que encaixar no perfil, tes que encaixar na imaxen e na idea do que están buscando, e despois hai moitas persoas a decidir. E hai tantas persoas a decidir que se teñen que poñer todos de acordo para que ao final digan ti, e é moi difícil. Que é o que máis te chamou a atención do mundo da interpretación? O que máis me chama a atención é que creo que é moi bonito que nós poidamos axudar a contar unha historia, que sexamos como un vehículo ou, bueno, que poñamos o noso corpo e as nosas emocións ao servizo de un grupo de xente ou dun director ou de nós mesmos, se a nosa historia, para chegar a moita xente e contar unha historia e emocionar, ou facer rir ou facer chorar. Pareceme que é o máis bonito de interpretar, non? Axudar a contar algo. É complicado? Non sei se complicado é a palabra. Hai veces que pode haber personaxes ou cousas que facemos que poden ser máis complicadas que outras, non? Pero ao final é un pouco facernos desaparecer a nós mesmos para que eso que está aí e que esa outra persoa, ese outro personaxe, pois apareza, non? A través de ti. É como darlle voz pois a unha persoa nunhas circunstancias e contar unha historia. Entón, máis que complicado, é moi bonito. Participaches en moitas series, en programas de TV. Que personaxe recordas con máis cariño? Que difícil. Pois quizás o que recordo con máis cariño é
o personaxe de Rita en Pazo de Familia, porque foi o meu primeiro personaxe fixo nunha serie, fixera así máis cousiñas, de curtas, de teatro, etc. Pero era a primeira vez que me deron un personaxe fixo. Sabedes o que é un personaxe fixo? Que está en todos os capítulos nunha serie. Entón teño especial cariño porque foi o primeiro, e porque aparte era un personaxe tamén moi interesante. Neste momento podemos verte na serie de televisión da TVG, Saudade de ti. O persoaxe que interpretas chámase Mónica. Tedes algo en común? Pois sí, temos moitas cousas en común. Penso que sempre hai puntos en común cos personaxes que interpretas. Pode haber máis ou menos, pero sempre algo hai, porque ao final sempre estás poñendo moitas cousas de ti nos personaxes. Entón, Mónica é divertida, ten moito sentido de humor, ten moita retranca, e iso comparto con ela. Hai outras cousas que non, As cousas malas non as comparto tanto, é broma, pero sí que hai cousas que sí. Parécese a ti? Nalgúnas cousas, sí. Como che dicía, pois, por exemplo, no de sentido do humor, e no de que tamén é unha persoa moi alegre, aínda que na serie, como lle pasan cousas non moi boas, pois non está sempre alegre, pero sí que é unha persoa de talante así optimista, entusiasta, eso sí que o comparto con ela. Así que algo parecese, sí. Gustaría chegar a ser directora de algunha serie? Pois nunca pensei en dirixir series, pero fai pouco dirixín unha curta documental que aínda non se estreou, pero que en breve se vai estrear. E gustoume moitísimo a experiencia de dirixir e de poñerme detrás da cámara, porque ademais tes outra visión de todo distinta. E gustoume moito. Entón, sí que quero seguir dirixindo cousas, pero non sei se series, non mo plantexara, pero sí que me gustou moito dirixir. Entón, curtas ou películas, diríache que sí, e series, pois quizáis tamén, sí. Participaches en películas e series como Pazo de Familia, Serra Moura, entre outras. En cal delas te sentiches máis a gusto? Son preguntas difíciles, as que me estades facendo. A verdade é que me sentín a gusto en todas. En Serra Moura estive un pouquiño tempo, entón non me deu tempo a disfrutala tanto, quizáis. En Pazo de Familia disfrutei moitísimo, agora en Saudade de ti tamén o estou pasando moi ben, cando gravei algunha peli tamén. Non sabería elixir un proxecto, porque ao final, cando estás en series, como estamos moitos días convivindo, moita xente e traballando xuntos, ao final casi formamos unha familia durante ese tempo, porque estamos moitas horas xuntos, igual que o mellor cando estades vos aquí, non? Que compartides moitas horas. Entón, non sabería decidirme só por un. Que prefires, cine, tele ou teatro? Outra pregunta difícil. É que cada cine, tele e teatro son diferentes, pero ao mesmo tempo teñen moitas cousas en común e cada unha delas pois teñen cousas particulares que son especiais. Entón, o teatro ten o momento, non? De que estás o momento conectada coa xente, recibindo, transmitindo no momento, e o que pasa no momento é moi potente, o de estar aquí e agora, non? Todos xuntos. E despois as series, pois ten eso que vos digo, non? De que estás máis tempo gravando normalmente, sobre todo se a serie dura, faz tempadas, entón estás moito tempo convivindo coas persoas. E despois do cine, pois ten algo tamén moi máxico, non? De crear un personaxe que tes o mellor máis tempo para construílo, para saber mellor como é, e despois tamén o proceso de rodaxe tamén é como moi intenso, estás aí unhas semanas, pois, todos xuntos, non? Como unha familia. Entón non sabería dicirvos, pero é certo que para min sempre o cine tivo algo especial. Tes algún proxecto novamente? Agora, o mellor, se todo vai ben, vamos seguir gravando máis capítulos de Saudade de ti. E despois, pois fixen algún casting, que aínda non sei se me vai sair ou non, porque o noso traballo hai moita incertidume. Cando acabas un proxecto non sabes cando vai ser o seguinte. Entón estamos así un pouquiño, pois, non na espera, porque normalmente pois, tamén estás activa facendo outras cousas. Teño tamén un proxecto de teatro que se chama Rumorosas e facemos tamén algún bolo, e tamén estou pensando en gravar tamén algún proxecto persoal como directora, algunha curta que teño aí pois acabando, aínda ten que baixar un pouquiño a idea, pero estou aí con algunha idea que está xa pululando. E xa para ir rematando, se tiveras que definirte con 2 palabras, cales elegirías? 2 palabras.
Eu penso que podería definirme con honestidade e respeto. Moitas gracias por estar aquí con nós. Esperemos que podamos seguir divertíndonos cas túas series ou películas. Moitísimas grazas a vos porque estiven super a gusto e vou vos decir unha cousa. Foi a entrevista máis bonita que me fixeron nunca. Así que, moitísimas grazas a vos. Foi un placer estar aquí.